Os osos cantábricos recupéranse despois de séculos de persecución. Cada vez máis machos novos dispersanse a novos territorios, xerando oportunidades para a expansión da poboación, pero tamén complexos desafíos para a súa conservación e convivencia coas actividades humanas. Unha das áreas de expansión máis interesantes é a Serra do Courel, en Galicia. Cando os primeiros osos dispersantes chegaron aquí, atoparon un territorio con extensos soutos de castiñeiro, bosques diversos e extensas matogueiras que achegan cobertura e recursos. Pero tamén atoparon moitos apiarios desprotexidos e comezaron a producirse os primeiros ataques. Neste escenario desenvolveuse o proxecto Life Oso Courel, para facilitar a convivencia entre osos e humanos e favorecer a súa conservación. Entre xullo de 2017 e abril de 2021, traballouse na mellora de hábitats, pero tamén en información, sensibilización e prevención de conflitos en 6 concellos da provincia de Lugo, Galicia. A apicultura é unha actividade importante na Serra do Courel. E para prevenir os ataques do oso ás colmeas, repartíronse pastores eléctricos e informouse aos apicultores do territorio das técnicas para protexer os apiarios. Os albares ou albarizas son elementos culturais moi importantes que reflicten séculos de convivencia entre osos e apicultores. Inventariáronse os albares existentes nestas montañas e traballouse na súa restauración e posta en valor, e deseñouse un novo roteiro divulgativo sobre o oso e o mel no Courel. Para prevenir conflictos tamén se estableceron acordos cos territorios cinexéticos e limpáronse e rozáronse postos de caza. E mellorouse o equipamento e a formación especializada dos axentes medioambientais da Xunta de Galicia. A Serra do Courel ofrece un hábitat de boa calidade para os osos, que se mellorou mediante a creación de pequenos bosquetes de especies autóctonas productoras de froitos carnosos amplamente distribuídos polo territorio. As plantacións realizáronse en montes veciñais en man común, eleiras e territorios privados mediante acordos asinados coos veciños e propietarios. Todos os traballos foron realizados por empresas da zona e cuadrillas de traballadores locais contratados especificamente polo proxecto. A información á población é moi importante, e por iso realizáronse encontros informativos, unha viaxe demostrativa, varios eventos divulgativos e unha campaña educativa cos colexios rurais deste territorio. Courel é terra de osos, e a presenza desta especie emblemática é un símbolo de calidade destas paisaxes, pero tamén unha oportunidade para apostar por un desenvolvemento sostible. Este vídeo foi realizado coa contribución económica do programa LIFE da Unión Europea.